a veces penso, dice, me parece bastante a aquel fulano, aquel. Había un home na miña aldea moi retranqueiro, tamén moi alto, que andaba co gorro tapando casi os ollos, como a él. Depois teño varias fotos, como 7 ou 8, de xente de por aí, de Ourense sobre todo, pero de toda Galicia, algún de Lugo tamén, que me mandaban, este é o Carrabouxo do noso povo. Alguna persona que era similar a ele, e tiña esas fotos, tíos altos, cunha gorra e delgados. E neso se parece a persoas reais, outra cousa non hai. O que diría, digo todos os días, é dicir, ele está real, é tan real hoxe como hai 43 anos que naceu. Sae da miña cabeza no sentido de que non ando moito por aí, eu non vou moito de bares ni nada, vou moi de Pascuas en Velas. Eu teño un procedimento que gracias a él, polo costume, salen máis cousas, é un traballo. É dicir, collo os xornais, leo todos os xornais que podo, leo realmente 7 xornais por internet, os titulares, non todos. Leo os titulares de 7 xornais, saco nun folio, eses titulares, depois tiro co xornal, ou tiro co PC, e con eses folios intento sacarlle punta. É o meu sistema, non teño outro. Nin sei como é o seu de sacar punta. Aunque Castelao fixeron a definición, sacar punta, o humor gráfico, sobre todo, é ver a realidade, analizala, desmenuzala en cachos e escoller o cacho que se interesa para mostrarlo ao público. É unha definición fabulosa, porque realmente é así. Esta realidade ten este faloco, este fleco, este aspecto, este tal, vou coller este, pumba, e soltalo. Eu penso que é de esquerdas, aunque a veces tamén reflexo un pouco o sustrato de dereitas que temos todos os que nos criamos no franquismo. Salen os ramalazos, e iso tamén non ten o Carrabouxo, porque é un home dunha certa idade. Eses ramalazos saen porque temos aínda unha educación moi difícil, moi problemática. Eu nací no ano 49, mas xa os canto franquismo vivi. Pois 25 anos de franquismo. Pois a educación, un internado de curas, pois sabedes como era. Ideolóxicamente, pois totalmente, que andábamos o cara al sol todos os días, cousas desas, e a educación histórica e tal, negando a historia de Galiza, por exemplo. Galiza non existía na historia, contábanos a historia noutra lingua, como dicía Celso Emilio Ferreiro. Esa educación pois está aí, nos intentamos extirpar todo eso, pero hai cousas que están aí gravadas, porque o cerebro é como un ordenador, ten os seus chips que gravan cousas e quedan aí para sempre. A autocensura sempre. Eu sei para onde traballo, eu traballo con un medio totalmente incompatible, en teoría, incompatible ideolóxicamente conmigo, que eu son o creador e a ideoloxía miña transpírase ao Carrabouxo. E teño colado cousas que ningún xornal dos que van de liberais o ten feito. Unha vez chamou Fraga o director a Sánchez Izquierdo, dixe, oye, vostede xa sabe que eu sou un home que respeto a liberdade de expresión, pero o chiste que publican hoxe é de moi mal gusto. Era un chiste que fixera cando estaba Fraga traía presos cubanos e liberaba os tíos que estaban presos en Cuba, e puxen a Fraga como inaugurando un preso, así con unha cinta e cortando a cinta. E dice, queda inaugurado este preso. E dice o Carrabouxo, o outro inauguraba presas. Non. Entonces non lle pareceu mal, nada ben que o comparara co outro, con Franco, claro. Mira tú, un que foi ministro del, pero chamar ao periódico para queixarse. E máis autocensuras reales tamén, o xornal non me ten publicado pois centos, e agora cheguei a un acordo de facer outra. Antiguamente non se publicaba, co cual perdía eu de cobrar a viñeta. Quero dicir que é un milagro, xa digo, de convivencia, porque temos... Pero tamén, gracias a eso, ten lectores de esquerdas o xornal. Non o sei, é dicir, o humor ten moitas definicións, é unha cousa indefinible. Eso pasalle como a poesía, cando unha muller lle preguntou a Becker que é poesía, e el, mirando atenramente, dixo, e tú me lo preguntas, poesía eres tú. Bueno, pois eu tamén penso que o humor eres ti. A veces alguén me ten preguntado, Xosé Lois, que é o humor? Entón digo yo, o humor eres ti. Entón rise e dice, viches como eres? Bueno, é unha das múltiples definicións que teño estudiado sobre o humor, que dou a veces unha charla sobre o humor e falo das múltiples definicións. O humor é a última trincheira da intelixencia, como dice un amigo meu,
O humor é un castigo social contra a perda da identidade, é outra definición. Hai moitas, porque é unha cousa moi complexa. Os límites do humor son a igualdade, para mí. O respeto á igualdade, non hai outro límite. Ahora, quen calibra esa igualdade ou se respeta ou non, eso é moi subxetivo.